No outono da nosa vida, a máis habitual das nosas aspiracións é a tranquilidade. Vivir cunha rutina que nos permita o descanso e nos asegure o benestar. José Manuel Barrio tiña isto na cabeza cando en 2005 abriu este centro que estades a ver, unha residencia de maiores chamada Monte Barrio, sita no concello de Riós, e que nos abriu as súas portas para que ensinásemos as súas instalacións. Un edificio de pedra de 3.000 metros cadrados construídos nun só andar acolle uns 40 residentes repartidos en habitacións dobres e individuais. Rodeados de zonas verdes, contan coa calidade e a profesionalidade do seu equipo humano. Teñen varios salóns, o comedor para cumplir escrupulosamente cos menús que poden consultar na entrada, a terraza. Trátase dun lugar ideal para os amantes da natureza e onde, como aseguran dende a dirección, ao tratarse de só 40 plazas, convírtese nunha estancia cun aire moi familiar. Entre todas estas atencións están tamén as da hixiene dos residentes, cunha perruquería dentro do propio centro e baño en todas as habitacións, adaptado sempre á posibilidade de persoas con pouca mobilidade, por suposto. É vital tamén a cualificación de todos os profesionais para dar unha atención adecuada aos usuarios. A súa atención e compromiso cun trato personalizado fará que coñezan de primeira man as necesidades de cada persoa. A residencia Monte Barrio é unha opción a considerar para un retiro cheo de benestar e tranquilidade.